Hola. Volvemos con esta jornada de Impulso Comercio Galego que organiza a Dirección Xeral de Comercio. Vamos coa terceira mesa redonda desta mañá. Antes deste xantar networking, xantar de confraternidade, vamos a falar de natureza, de medio ambiente, de sostenibilidade aplicada ao mundo do comercio. 4 casos de éxito, 3 casos comerciais de éxito en base á sostenibilidade ambiental levada aos seus negocios. Coa moderación de Gabriel Alén, o director xeral de Comercio, acompáñanos Raquel Rabuñal, de Ceibes Barefoot Shoes. Díxeno ben? Dixeches. É máis doado co central dun equipo holandés de fútbol. Patricia Pérez, de O Ferrado Marelo, e de Labo Coque, non nos vayamos a facer afrancesado, Labo Coque, Olaya Casas e Sara Álvarez. Deixo vos con Gabriel Alén. Bueno, pues nada, moitísimas gracias ás 4 por sumarvos a esta iniciativa, a esta xornada de impulso do comercio. Comenzábamos falando pola digitalización, a importancia, que a verdad que se nos enche a boca a todos e a verdad que é importante a digitalización no comercio. A parte da física do comercio, que a parte da modernización, que dicía antes que ao final todo vai da man prácticamente, é dicir, aquel que está involucrado na mellora da modernización e competitividade do seu comercio ao final vai nas diferentes líneas, pero tiñámonos que encadrar en algunha delas. E ora ven a sostenibilidade ambiental. Eu digo sempre que é verdad que é imprescindible para respetuar o que é o medio natural, para proteger o noso medio natural, pero eu creo que tamén que é un valor en sí, é dicir, últimamente a defensa dos valores, destes valores en sí, pois nos aporta e moides a facilitar vos e descontar vosas experiencias nos vosos negocios. Por lo tanto, queríamos ter este apartado especial para este eido, un eido no que tamén isto vai parello a orden de axudas que temos en comercio, falábamos da digitalización, da modernización, e tamén temos a parte da sostenibilidade ambiental con todo o que o packaging de produtos reciclados, produtos naturais. Pero tamén cun avance importante de que vamos a facer unha xornada parecida a esta, en torno ao mes de febreiro ou marzo, temos que facela, cando nos dé pulmón ou xa por todo o que temos en marcha, que é facer unha campaña sobre comercio compensa, exclusivamente sobre a sostenibilidade ambiental. Entón, ese vai ser unha pequena apertura a esta temática que nos consideramos que é moi importante. Por lo tanto, bueno, agradecervos, eu presento vos a Raquel Rabuñal de Ceibes, en Arteixo. A cal eu coñecín, non a ti, Raquel, senón a túa socia, creo que unha cooperativa de 3 socias. Coñecía nunha visita ao comercio local de Arteixo, está por aquí Teresa, a cal lle agradezco tamén esa visita en a cal estuvemos no vosso negocio. A min chamoume moito a atención todo o que é a decoración, é dicir, moi ben cuidada, pero todo con incluso mobles de cartón, pero cartón reciclado, e con mobles de madeiras sencillas, o sea, unha decoración moi sencilla, pero que chama a atención, que é o que ten que ser, e moi respetuosa co medio natural. Entonces, me gustaría, bueno, pues se nos podes contar a vosa experiencia neste eido ou no conxunto tamén de todo o que facedes, que outra cousa das que facedes que me chamou a atención era pues esa atención con cita previa, atención personalizada. Entón, bueno, se me podes contar un poquinho a todos. Pois sí, gracias, eu son Raquel, cofundadora de Ceibes, xunto con Laura e Silvia, que somos unha cooperativa, como decía Gabriel, precisamente porque confiamos nesos modelos de economía social, non? É algo que nos preocupou moito dende o principio, porque nos preocupa a nivel personal a sostenibilidade, non? Porque, bueno, nos dedicámonos a vender calzado barefoot, respetuoso, ca forma do pé, ca anatomía. Entón, de entrada, parece que como pode ser sostible con algo que simplemente é vender, non? Vender un produto que ao final xenera uns residuos, solemos ter moi asociado a sostenibilidade o que a todos nos sona como sostible, o que sei, enerxías renovables, residuos, etc. Pero a verdade é que sí que se pode ser moi sostible con pequenos pasiños, non? No noso proxecto non é que a sostenibilidade sexa como un pilar
¿no? De algo moi específico, un departamento, por chamarlo de alguna maneira, pero sí que está presente de maneira transversal en todos os pasos que damos, ¿no? Falabas da sostenibilidade ambiental, que por suposto é como o que está no centro de todo, ¿no? Pero, se me permitides, para nós a sostenibilidade non é só ambiental, tamén pois aquilo que se chama o triple balance, non? A sostenibilidade ambiental, social e económica, porque, bueno, pois todas as intencións poden ser moi boas, pero se non hai un mantemento no tempo deses pequenos proxectos, pois tampouco sirve para moito, non? Entonces, pois, en primeiro lugar, fomos pasiño a pasiño, en todo momento está moi presente na toma de decisións que facemos. Para cada decisión que tomamos intentamos sempre valorar o impacto que vai a ter iso. Por exemplo, na parte ambiental, mencionou Gabriel o tema da decoración da tienda, dos materiales que utilizamos, madeira, cartón, non hai plásticos, non hai nada que sexa dun solo uso, non hai nada que non sexa biodegradable, madeira, cartón, papel, etc. Pero claro, nós non empezamos ca tienda física dende o principio, empezamos só con tenda online. Fomos como dando pasiños, valorando que paso seguir, facendo pilotos de como vai a funcionar isto ou outro, da cita previa, que agora vos conto. Entón, claro, de repente pensas en nunha tenda online que simplemente vende un produto e aí está o primeiro reto, non? Como podemos facer de isto algo sostenible? Pois a maneira de facelo é cuidar moito, para empezar, a elección de proveedores, de materiales e de produtos, centrarnos en pelexar polo local, polo de cercanía, polo nacional, intentar loitar porque non desapareza esa industria de calzado tan potente que hai en España, ¿no? Que cada vez está máis en perigo de desaparecer, tanto porque non hai nin relevo xeneracional como profesionalización, e sobre todo por externalizar as producións a outros lugares donde, ademais de deixar unha pegada de carbono brutal solo para producir, pois hai moito obxectivo de simplemente reducción de costes a calquer precio, non? Entonces, a eso damoslle moita importancia a hora de elexir os proveedores, non? Donde fabricas, en primer lugar, de donde é a marca, donde fabricas, como fabricas, que materiales utilizas, por exemplo. Non me quero estender moito, pero, por exemplo, temos marcas cas que traballamos que todos os seus materiais que utilizan para fabricar o seu calzado pois son ao final economía circular, non? Hai unha das marcas que os tecidos que utiliza son piñatex, que son fibras textiles que se sacan dos residuos da piña, outros da poda das palmeiras, do sitio onde viven eles, pois daí sacan tamén tecidos para facer o calzado. Outra marca que temos na tenda ten unha liña de calzado que fabrican a partir de recoller todo ese calzado que xa non está listo para utilizar e darlle unha nova vida fabricando outro calzado. Pois todas esas cousas témolas moi en conta, non? Despois, o tema dos envíos, o tema do packaging é super importante, non? Parece que sexa sinxelo, sostible, biodegradable, parece que é cutre, e non é cutre. Que necesidade hai de poñer plástico sobre plástico, caixa sobre caixa, laciño sobre laciño, cando no noso caso particular, pois o zapato xa ten un propio packaging. Ti recibes 2 zapatos dentro dunha caixa, xa está. O único que hai que facer é conseguir que eso chegue ao cliente pois da maneira que con menos impacto posible, non? Pois utilizando simplemente un papel craft reciclado e reciclable ao redor, simplemente para que esa caixa non se abra polo camiño, non? E despois reutilizar caixas dos proveedores, caixas nas que nos chega a mercancía, intentar agrupar envíos o máximo posible ou pedidos a proveedores. E despois tamén algo moi importante que dai saliu o da cita previa, pois o asesoramento personalizado, non? Aos clientes, intentar transmitir que se fagan compras conscientes, que non se compre a lo loco,
non sei que talla uso, pido 3 e devolvo 2, ao final andan eses zapatos de la ceca pa la meca todo o tempo, ao final para quedarte con un nada máis, non? Bueno, pois habilitamos en todo momento formularios, canles de comunicación, cando tiñamos solo a tenda online, formularios, canles de comunicación, etc., para poder asesorar ese cliente para que haxa unha compra exitosa. Eso ao final é bo para todos, para o cliente, porque recibe, o sea, fai unha compra exitosa a primeira, para o medio ambiente, que evitas desplazamientos de devolucións, e para nós, pois porque non tes custos ao final, non? Nin che volve a mercancía de volta. Todas esas iniciativas ao final fan que poida ser sostenible a maneira de simplemente vender un produto online. Estábamos ao principio nun coworking, cando tiñamos solo tenda online, donde puxemos en marcha ese proxecto piloto de tenda física con cita previa, no? Que ao final pois o novo sempre asusta e sempre hai como un pouquiño de reticencia, no? Puxemos en marcha ese piloto para ver como funcionaba e que acollida tiña. Realmente a acollida foi moi boa, é moi personalizado, hai moito que asesorar, non é simplemente dame unha talla 37, dame unha talla 38. Precisamente este tipo de calzado é diferente ao calzado convencional porque se ten que adaptar a cada tipo de pé, necesita dun asesoramento específico e dun acompañamento, e ao final iso fideliza, fai que a xente volva, que este contenta, que veña o pobo, etc., non? Foi un exitazo, foi un exitazo. A maneira que temos de comprobar que foi un exitazo é que moita xente que ao principio era super reticente, non? En plan, pero se vendedes zapatos, como cita previa, tal, pois ao mellor ven un día de xornada de portas abertas que facemos unha ao mes, un sábado ao mes, sin cita, e, bueno, ao final ven xente de moitos sitios, a nosa tenda, hai moita máis xente, hai colas e tal, e moita xente que ao principio era reticente ao sistema de cita previa, moitas veces nos di, eu non volvo sin cita, non? Entonces é como en plan, pois algo estaremos facendo ben, algo estaremos facendo ben, efectivamente. Quere que atendan con... Efectivamente, e xa por rematar, simplemente, que non me quero estender moito, que teño tendencia a falar moito, pois eso, o que decía, no? Para nós non é simplemente sostenibilidade ambiental, é sostenibilidade en todos os aspectos. A ambiental, por suposto, porque nos preocupa moito, pero para cumplir ese triple balance que haxa sostenibilidade ambiental, social financeira, teñense que cumplir todas estas cousas e, por exemplo, social, pois dinamiza o comercio local, devolve un pouco esa sensación tradicional de neste comercio dedícanme tempo, hai calma, asesóranme, esa persona vai a volver, vai a dinamizar o pobo, vai a vir a nosa tenda e de paso vai a entrar nas outras tendas do noso pobo e así sucesivamente. Este sistema de cita previa tamén é sostenibilidade personal, non? Financiera, porque permítenos facer un reparto de tarefas e unha distribución de horarios que nos fai ser pois máis productivas, sen acabar queimadas. Eso a longo prazo implica pois estabilidade, bueno, o tema das devolucións e do asesoramento, témolo perfectamente medido, que ao final reduce moitísimo as devolucións e a xente ao final pois volve, eso dá pois viabilidade financiera. Tes máis controlados os flujos de caixa, porque a min dame igual que me compren hoxe 100 pares de zapatos e dentro de 14 días me van a vir de volta, non? É un pouco por aí van os tiros, intentar buscar... Non quero decir que fora extenso, que foi extenso, hai que decilo. Perdón. Pero non pasa nada porque foi moi interesante. Creo que tocaches moi ben todas apartados e ao final, o que decíamos, que está todo conectado. E son, ao final, un valor máis do comercio local, esta atención personalizada. Polo tanto, bueno, agradecercho a túa, que foi moi productiva. Gracias. Bueno, e agora pasamos a presentar a Patricia de Ferrado Marelo, de Ribadeo. E a Patricia coñecina a través do xerente do centro comercial de Ribadeo, de Jesús, que está por aquí tamén, e enseguida empecé a buscar por internet fotos e demais, a verdade que me pareceu moi interesante tamén, sobre todo o que estamos acostumbrados a ver ahora mismo nos supermercados, non vamos a poñer nombres, pero de que todo ven envasado, hasta casi compramos pues, plátanos individuais por envasados, é unha barbaridade, son mandarinas individuais. Entonces, bueno, tú vendes todo eso a granel, unha estética cuidada, moi cuidada,
e que se nos podes contar a túa experiencia. Bueno, pois moi boas, gracias pola invitación. Eu son Patricia e teño o Ferrado Marelo en Ribadeo desde fai aproximadamente 4 anos e nace por unha necesidade propia. Eu necesitaba ter outra forma de consumir, non? E non esa locura de comprar un montón de cousas envasadas e que non sabes moi ben ni de onde veñen. Entón, a orixe veo así, crear un espacio onde poder comprar baixo 3 pilares, que é un pouco no que articulo ou elixo tamén os produtos que entran na tienda. Produtos de proximidade, sen plástico e a poder ser o máis respetuosos posible con a vida, con nós como personas e con o medio ambiente. E entón aí hai produtos de alimentación, de cosmética natural e de droguería ou de fogar a granel. A idea de vender a granel, evidentemente, é reducir todo o tema do envasado, que ti poidas ir a comprar xusto o que necesitas con os teus propios envases e hasta aí. Si necesitas comprar 100 gramos de algo, pois levas 100 gramos e non pasa nada. E é perfecto. E o traballo con a proximidade, para min é clave. Comparto totalmente o que acaba de decir a compañeira, polo tema da economía social, facer esa economía circular, que creo que o comercio local ten tamén unha ferramenta importante para eso. Entonces, moitos dos produtos que eu teño na tenda son de produtores locais ou de cercanía. E entón eu poido contarche quen fai a mermelada e que persona está detrás deste proxecto e apoiar así a outros pequenos proxectos que temos alrededor, produtores de mel, de galletas, de conservas, de zumes, calquer outro produto que hai na zona e procuro ter na tenda. Non os teño a todos, pero intento. Cos frescos traballo igual con produtores ecolóxicos, están certificados polo CRAEGA. Ribadeo, además, é un centro comercial, colle un radio moi amplio de outras vilas que veñen a mercar a Ribadeo, entre Asturias e Galicia, co cual, temos tamén produtos de Asturias, de Galicia, e esos produtos frescos que solo os poden atopar a maioría da clientela, un mércores pola mañá no mercado ou un domingo, na miña tenda poden atopalos durante toda a semana. Entón, das esa visibilidade e esa oportunidade tamén de mercar doutro xeito. Despois, sí é certo que o Ferrado Marelo, ou polo menos eso sí que noto da clientela, se convirte ademais nunha forma de facer comunidade. Xente que ten o mesmo estilo de vida, a mesma filosofía, reflexiona sobre as súas formas de consumo e que se encontran na tenda. Oi, tú por aquí? Claro, tú por aquí porque ao final comparten esos mesmos valores. E, a mí tamén me encanta facer rede, facer barrio, facer comunidade, que é fundamental. Con respecto á sostenibilidade, eu evito, en la medida de lo posible, que entren produtos envasados en plásticos e cousas dun solo uso, aí sí que xa non, todo o que temos se pode reciclar facilmente, e en la medida de lo posible, porque a veces é complicado. E con respecto ao embalaxe, o que eu sufro normalmente con algúns proveedores que me envían os produtos envoltos en mogollón de plásticos, e a veces é como que os chamo e digo, pero a ver, non hai outra forma de evitar este plastiquito de burbujas que, si vendes cerámica eu entendo que igual, pero para unha caixa de galletas me parece excesivo. Entón, aí está tamén a aposta por esa reducción de envases. O feito de vender produtos de fogar ou de droguería a granel é precisamente para poder reutilizar esos, pensade nos linieres do supermercado con produtos de limpeza. Todos eses envases son de un solo uso e se van ao contenedor Marelo, con sorte. O nome da tienda non me por eso, pero moitas veces ten esa relación. E hai outras formas de consumir. Entón, simplemente invito á reflexión e temos que avanzar hacia aí, porque senón o planeta non é sostenible, non hai opción B. Moi ben, Patricia, por moitísimas gracias. Aí das fío a quizás aquí non, a verdade que foi un fallo meu, quise facer ter un ponente dunha plaza de abastos, pero moito na línea de consumo de produto local, produto de proximidade, facer comunidade, ese comercio de atracción hacia o comercio local que temos na contorna.
e facer este comentario tamén. É a maneira de además de manter esa economía, ¿no? E eu, por exemplo, cando na tienda entra alguén e ven buscando, oi, tes non sei que marca? No, porque eu non traballo con esa marca, pero isto elaboras en tal sitio ou é de tal, bueno, contas un poquinho e ao final é un enriquecemento para a zona, ¿no? Con lo cual, bueno, Pero moi interesante, algo que compartín tamén Francisco, que pensei que se fora, de Panadería Manuel, pero sigue por aquí, a importancia do produto artesanal local, claro. E dame pé a presentar a Sara e a Olalla la Bocoque de artesanía, que é unha das disciplinas que defendemos no, que temos competencias dentro da Dirección Xeral de Comercio. A verdade que digo sempre que é a niña bonita da Dirección Xeral, porque a verdade que todo que é o produto artesanal e, ao final, poñer en valor ese produto artesanal que tamén é sostible, un produto que, ao final, pois que evita, o sea, a veces a reutilización de materiais naturais, unha produción local que capilariza muitísimo máis sobre a economía local. E, polo tanto, bueno, queríamos, penso que non pode haber tamén mellor representantes desa sostenibilidade que era Bocoque, que foi finalista o ano pasado tamén nos premios Comercio Galego 2024. Entonces, bueno, pues benvidas e moitísimas gracias por participar unha vez máis. Grazas. Te das ti, Bueno, pois eu son Olalla, ela é Sara, e somos as responsables de La Bocoque, que é unha pequena tenda que está ubicada en Cangas do Morrazo. A nosa tenda é unha tenda con plantexamento sostible e ecolóxico, e o que nos diferencia un pouco de outras tendas é que temos tamén a nosa propia liña de roupa. Nos confeccionamos en cada tempada varios modelos, que o facemos aquí, nos facemos os patróns, facemos os diseños, formamos parte de toda a cadea de produción destas prendas, co cal coñecemos moi ben o que implica a fabricación tamén do produto. Estamos moi familiarizados con iso. É un proceso moi costoso, cada vez que facemos colección nos leva un cachiño de nós, que costa moitísimo, pero estamos moi contentas de poder ofrecer este tipo de produtos nunha vela tan pequena. O espacio de tenda tamén compartímola con outras marcas que tamén teñen plantexamento ecolóxico, sostible, ético, un pouco como as compañeiras contaron, creo que nos move a mesma sensibilidade, non? Estamos tentando facer un proxecto de vida, diría eu, sostible. Sabemos que é un camiño, sabemos que é moi difícil, pero tentamos aplicarlo en todas as partes do proxecto. E que engadirías ti, Sara? Sí, engadiría unha parte super importante do noso proxecto, que é facer didáctica, porque ao principio cando abrimos a xente non sabía moi ben como era a tenda, que vendíamos, nin que ofrecíamos. Unha parte moi importante do noso traballo diario é ensinar a xente que outro xeito de consumir é posible, que pode consumir local en vez de irse a unha multinacional, que pode optar por produtos que sexan confeccionados de xeito ético, social e medioambientalmente, transmitir todos os valores que nós temos como persoas a nosa tenda, a noso proxecto, e que se sean compartidos. E comparto o que dicía a miña compañeira, que iso fai que se crea unha comunidade moi forte e crea moita riqueza, non só económica, sino tamén social no noso entorno, na nosa vila. No máis cercano, ademais, a verdade que sí. Moi ben. Bueno, non sei se queredes añadir algo máis da reflexión que fixestes, ou, se non agradecervos e, bueno, darlle paso aos compañeiros se queren facer algún tipo de pregunta. Sí, Teresa. Sí, ahora. A mí me gustaría preguntar un pouco a Sara e a Olalla, porque creo que o mellor son as que levan máis tempo, pero non o sei. Bueno, coa tenda 11 anos, pero coa marca moito máis. Moito máis. Saímos da universidade facendo artesanía, sí. Felicidades. Bueno, un pouco para todas, pero sobre todo elas, porque vai dirixida a pregunta a evolución do consumo, non? Se nestes anos, o que estabas a dicir de último, non? Esa parte de convencer, de educar, de divulgar, que pareceme fundamental, é necesaria porque, claro, a realidade é que todo o que contades é maravilloso, pero que o custo ao consumidor final é máis elevado, non? E moitas veces facer ese camiño de convencer pois é moi complexo tamén. É moi complicado manter a sustentabilidade económica con menos vendas. Entón, eu gustaríame preguntar se hai
non sei, se hai un pouco de luz ao final, sabes, se hai esperanza, sobre todo, inda que este non sexa un foro de emprendementes, sí que aquí todas as persoas que hai son emprendedoras, e quizáis é realmente sostible tamén financeiramente apostar por outro tipo de consumo, por outro tipo de proveedores? Hai esa evolución no consumo, no consumidor final? A ver, eu penso que é complicado, sobre todo porque estamos nos nun factor que a moda toca tamén certa frivolidade, non? Entón, ás veces, as tendencias ven como que nos atrapan, e hai moita xente que non consigue, prefire ter quizás 20 camisetas a ter unha soa camiseta boa e que teña valores, que este confeccionada de maneira xusta. Entón, é moi difícil facer esta didáctica, pero nós creemos que é posible. E, de feito, na tenda, moitas veces falando coas compradoras, que non sempre son reacias, pero sí que ves no transcurso dos anos que moita xente foi asimilando o discurso e que prioriza quizá certos valores a ter pois outras cantidades de roupa ou a sucumbir as tendencias ou este tipo de cousas. E nós na nosa trayectoria eu penso que é posible porque sí que empezamos super Abaixo. sí, moi baixo e agora temos un proxecto estable co cal eu penso que polo menos Sí, un éxito, en certo modo. engadiría o que diste de mirar a luz ao final, que eu creo que case todo o mundo que proba o cambio quédase aí. O sea, non volve outro tipo de consumo. Unha vez fan o cambio, deixan de comprar roupa de xeito máis pois impulsivo, fan as compras máis meditadas, teñen uns armarios máis pequenos, pero máis duradeiros. E outra cousa que nos decimos moito é que non é a cousa de sustituir un modo de consumo por outro, oxalá, pero iso non sería ser realista. Pero si cada persoa que está aquí incluso, cada persoa de cada vila, só unha vez ao ano mercara na vila, en vez de irse directamente a grandes firmas multinacionais, marcas, todo o que ven da China, unha vez ao ano cambiaría totalmente a situación real do comercio. É pouquísimo, o sea, é un xesto moi pequeno. Podo engadir unha cousa? E que ademais quería hilar con unha cousa que deixou caer Ramón, chamábase o chico de Crisálida na primeira mesa redonda, que non afondou aí porque estaba pois no tema de digitalización, pero deixou caer algo moi importante, non? Que o sector textil é dos máis contaminantes, e falaba deso de a inmediatez, non? Ese amodiño e tal. Entón, ao final, eu penso como a ti, eu penso que a mensaxe a base de repetila vai calando, contando que as cousas se poden facer de outra maneira, que realmente se pode reducir o impacto, que se pode e se debe, que temos a obligación de intentar facer compras conscientes, de mirar os materiales, os sitios de fabricación, ao final, pois a base de repetilo, pois xente que ao mellor non había pensado nunca, pois empeza a replantearse as cousas, non? Vai a reflexión. Efectivamente, entonces non é realista pensar que unha cousa vai a sustituir a outra, polo menos non a corto e medio plazo, pero sí pode haber unha convivencia, non? E sobre todo máis conciencia, que se ti vas a comprar algo moi pouco sostible, que saibas que é moi pouco sostible, que valores por que optas por eso, non? Pasa igual nos alimentos, correcto, pero con a parte dos alimentos ecolóxicos ou agroecolóxicos. Efectivamente. E é unha cuestión de pedagogía. O sea, unha tenda todos os días hai que facer pedagogía con a forma de consumo, o que comemos, como consumimos, como compramos. Bueno, É diario. Diario, sí. Fundamental. Bueno, algún máis por aí? Eu, se non, invítovos a febreiro, marzo, pois esa específica de sostenibilidade que teremos. A verdad que seríades unhas extraordinarias ponentes, porque, vamos, daría para falar igual de toda a mañá que o que vamos a facer durante esa xornada. Por lo tanto, bueno, agradecervos a vosa participación. Ahora iremos a, bueno, noche paso e... O xantar. O xantar. Non sei se quere decir vostede algo máis para... para... agradecervos simplemente. Aquí temos 4 exemplos de persoas que non acuden nunca ao contedor amarelo. Sí, señor. Un aplauso para elas. Bueno, ahora temos o xantar networking hasta as 3:30. As 3:30 imos escoitar
a Ignacio Fontaíña de Evol Galicia, esa empresa que se encarga da transformación digital dos vosos negocios, moi interesante, que nos vai a falar da factura electrónica. E ás 4:30 teremos o último taller desta xornada de impulso o comercio galego a inteligencia artificial, la temida IA aplicada ao marketing digital. Agora comemos e seguimos con networking. De feito, este xantar de confraternidade chamase Xantar Networking. Ata logo. Gracias. Listo.